Agosto é, para moitos afortunados, o mes das viaxes, o mes de volver a esos lugares que nos viron crecer. E é por iso que este mes de agosto adicarémolo a falar desas viaxes que fixo Florencio á súa terra natal, a Córgomo de Valdeorras. Vinte anos despois da fin da Guerra Civil e de forma tímida, vixiando os pasos de aparente apertura da ditadura, parte dos refuxiados políticos regresan ao país que os vira marchar ás agochadas. Volven, na maioría dos casos, coa cabeza baixa, sabedores de que a península era aínda un lugar hostil para os que loitaran pola democracia. De xeito evidente, Florencio pensa tamén en volver a casa. Como moitos, nunca deixara de imaxinar unha volta á terra da que marchara ás presas. O noso protagonista teima nesta idea, como ao resto, a comezos da década dos 60. No seu caso, o principal factor limitante era esa familia que formara alén do mar e para a cal Galicia inda quedaba demasiado lonxe. A vontade de Florencio era a de volver a casa antes de se facer vello. Pasados preto de 30 anos desde a última vez que bebera un godello, probara un chourizo ou bebera o aguardente da casa, a chegada de produtos valdeorreses ata México deu as cábalas de Florencio, que regresaría por primeira vez no ano 1968. Na despensa de Florencio, relata Ricardo Gurriarán, gardábase unha botella de viño branco valdeorrés, dese viño branco que facía tanto tempo que non probara, para ocasións de gran calibre, asexando a caída do réxime do país cuxo nome non era quen de esquecer, segundo recoñece nunha carta. Esta primeira visita duraría 2 meses e sería de alcance exploratorio. A súa planificación corría bastante presa. O estado de saúde dos seus familiares, principalmente dos seus irmáns, deteriorábase por momentos. Tal era a situación que o seu tío Manuel, o único parente dunha xeración anterior á de Florencio, tiña xa 95 anos e o medo de non volver ver o seu sobriño. Desta vez, Florencio viaxaría só, sen a familia aínda, e, tras facer os trámites oportunos, asegura unha boa actitude das autoridades franquistas, chegando no ano 1968 a Valdeorras. A chegada en tren á capital da comarca foi, para parte da familia que crecera sen o tío Florencio, un momento de comprobación dun mito. No traslado do barco a Córgomo, os seus ollos brotaban bágoas e puido comprobar que non todo mudara radicalmente. A plazuela de Córgomo estaba casi igual que cando marchara. Puido visitar, finalmente, o Petrucio dos Gurriarán, o tío Manuel, que, como se nun retrinco de Castelao estivese, agardou a ver a Florencio para partir na súa romaría eterna. O resto da familia, e sobre todo o resto dos seus iguais, adoecían de enfermidades varias, deixando, en palabras de Ricardo Gurriarán, unha desoladora situación de benvida. Nestes 2 meses de visita, Florencio fai por coñecer a nova parte da familia, desta vez en persoa e non por misiva, tentando obviar as 3 décadas de distancia. Apaixonado da natureza e do deporte, deu longos paseos por todos os lugares de Córgomo e Vilamartín, en ronda de recoñecemento daqueles espazos sobre os que tanto escribira nos seus poemas. A vez, reuniuse con algúns vellos compañeiros de loita, como Segundo García, fillo do seu amigo asasinado Abdón II, e Pepe e Eladio Galloso. Visitou tamén, evidentemente, as adegas da comarca e de seguro que retomou vellas conversas pendentes. Días máis tarde, Florencio visitaría Toledo, onde, ante o enterro do conde Orgaz do Greco, emocionouse contemplando a escena. Esta pode ser que sexa unha das anécdotas máis coñecidas sobre el neste tempo, mostra da súa intelixencia por unha banda e do seu carácter e sensibilidade por outra. Outra das anécdotas máis reproducidas deste período ocorre tamén nesta primeira viaxe. Foi visitando os galeguistas de Galaxia que, despois dun banquete e reunión de traballo, nesa liña difusa, asistiu á primeira misa en galego da súa vida. Para Florencio,
Escoitar unha misa en galego era algo impensable anteriormente, e máxime cunha exaltación de Galicia como a que fixo o padre Seixas, a cargo da liturxa. Visitou tamén Santiago de Compostela, onde asistiu a unha homenaxe á viúva de Castelao, que tamén estaba na súa primeira visita despois de tanto tempo, neste caso na Arxentina, e ata mesmo achegouse a Valencia, por mor dun casamento dunha sobrinha. A súa chegada de volta a México, Florencio proponlle á familia volver a Córgomo. Faino consciente da dificultade do proceso, mais sen perder a esperanza. Esta idea de volver non cala inicialmente e queda máis como unha cuestión pendente para futuras visitas. Florencio pensou entón en pospoñer o regreso ata a súa xubilación, deixando a idea no aire durante uns cantos anos. Xa xubilado no ano 1973, Florencio leva a súa dona Celia ata Valdeorras, coa fin de convencela para, desta vez, poder facer os plans necesarios para quedar en Córgomo. No ano 1976 chegan Florencio e Celia á península, recalando primeiro en Madrid antes de pasar por Córgomo. Visitas á familia e os amigos aparte, Florencio estuda a posibilidade de publicar un libro, cousa que desbota pola mala situación que atravesaban as editoriais naquela época. O seu tempo no país tivo tamén fins turísticos, tanto en España como en Portugal. A súa bella arela de voltar coa xubilación vese truncada por unha serie de factores entre os que destacan a adaptación da súa familia xunto cos motivos de saúde, xa que nesta mesma segunda viaxe sufre o seu primeiro infarto. Este infarto retrasaría a partida cara a México 2 meses máis e borraría as últimas esperanzas de volver a vivir a Valdeorras. Do 1976 pasamos e avanzamos ata o ano 1979, datas preto das cales se celebraba o cuarto centenario da fundación da Vila Barquense. E se ben sabemos neste podcast de algo, é da importancia de trazar as xenealoxías históricas que explican o noso presente, tanto a nivel persoal, como no caso dos esforzos de divulgación sobre Florencio, como colectivas. Aquí entra en escena o Instituto de Estudos Valdeorreses, que ten como primeiro presidente a unha figura fundamental na difusión da obra de Florencio e no seu recoñecemento público e institucional. Estamos a falar de Pepe Galloso, que, co trasfondo dunha bella amizade que se remonta a antes da guerra, fai por dar a coñecer a obra de Florencio alá onde vai. Galloso actúa case como un revisor persoal da obra de Florencio, sendo o seu contacto no país. Esta labor de dinamización do galeguismo, que, malia a súa condición de militar retirado, foi clave, segundo apunta de novo o noso Ricardo Gurriarán. Nesta época, Florencio é xa un habitual da prensa ourensá e a do país, saindo en La Región, nas revistas Aquiana e Calúbriga, e xestándose a reedición de Bebedeira, poemario do que xa falamos en profundidade en entregas anteriores. Nesta reedición, a estrutura é proposta inicialmente por Galloso, quedando final nas 3 partes que hoxe coñecemos tras as puntualizacións de Florencio. Este é un período de frenética actividade cultural para Florencio, coa publicación de Cantarenas En Marcha, o nomeamento como corresponsal da Real Academia en México e máis a condición de membro de mérito do Instituto. Ao mesmo tempo, Florencio pasa a formar parte do Rueiro Valdeorres, achegándose á categoría de persoa famosa e descubríndose unha placa na rúa onde naceu, que desde ese momento ata hoxe leva o seu nome. Todos os eventos que vimos comentando xéstanse durante meses ata ver a luz nun ano decisivo dentro da biografía de Delgado Gurriarán, o ano 1981. Neste ano, Florencio chega en viaxe a Valdeorras, desta vez subvencionada polas administracións públicas, para ser o pregoeiro das festas do Cristo. O seu discurso, no que se recoñece como bello de corpo e mozo de espírito, Florencio volve ao barco e xa non é as agochadas, senón consagrado como unha figura clave a nivel cultural e político, e cun recoñecemento social e institucional merecido tras anos de traballo incansable no exilio.
E male a familia en México e a vida ao outro lado do mar, Florencio cóntase como un dos de Iki, como escribe e recita no seu discurso, facendo uso da fala valdiorresa que nunca desbotou por ningún estándar. E un dato curioso, nesta terceira visita, xa recoñecido como correspondente da Real Academia, Florencio comprometeuse nunha cena a traducir as obras de Lauro Olmo ao galego. Revisando a correspondencia entre os dous célebres literarios valdiorreses, descubrimos que esta empresa viuse truncada por mor dos contratos de edición que suscribira o dramaturgo e que imposibilitaban a traducción. Como apuntábamos antes, Florencio sae nesta época na prensa de forma bastante habitual, enchendo as páxinas de xornais como El Correo Gallego, La Voz de Galicia ou a mencionada La Región. Avanzamos agora ata o ano 1986, onde atopamos o último tramo da vida poética de Florencio, que se condensa no Soño do Guieiro, publicación que xa andaba na testa do poeta no tempo da publicación de Cantarenas. Como ven sendo habitual, Florencio suma textos compostos ao longo de moitos anos, e, fiando fino, o Soño do Guieiro nace arredor dun poema escrito co gallo do 25 aniversario do pasamento de Castelao. Escribindo baixo demanda e por encargo para o Centro Galego de Bos Aires, o poema interpela directamente o escritor de Rianxo, cun ton pesimista, comezando por recoñecer que aínda queda moito para o soño dun país en paz e prosperidade. Entre os versos do poema atopamos os seguintes: A Galiza, arastora é so matriz. A Galiza, arastora é so dínamo, a espallar proletarios e enerxía en sangreira letal. É así que un lustro pasaría desde o primeiro contacto ata a súa publicación final no ano 1986. Esta non estivo exenta de polémica. Sería neste caso a raíz dun poema de cariz antimonárquico, titulado Ranae ad solem, e que foi visto como problemático polas edicións do Castro. Florencio, ante isto, rebaixou o poema cunha nota introductoria na que mostraba o seu apoio e devoción polo novo monarca Borbón, o paladín da democracia. Lonxe de ser un tema menor, compre lembrar que nesa mesma década vivírase un intento de golpe de Estado, nun clima político de establecemento da democracia, en o que Florencio participou da refundación do Partido Galeguista, iso sí, desde a distancia. De novo, Pepe Galloso entra en xogo para interceder ante a mesmísima Casa Real, a que describe por carta explicándolle como o poema nacera e se xestara na década dos 40. A resposta da coroa pasa por recoñecer que, desde luego, la poesía es muy fuerte, pero de los arrepentidos es el reino de los cielos, para continuar dicindo que tampouco era para tanto, xa que o libro non tendrá unha difusión extraordinaria. Na mesma carta, recuperada por Ricardo Gurrierán, o representante do rei tilda ao poema de extraño e deixa nas mans do autor a súa publicación, restándolle importancia ao tema. Cos últimos retoques xa comunicados á editorial, o libro sae finalmente ás rúas no mes de agosto do citado ano 1986. Aparece, entón, a posibilidade dunha cuarta viaxe a Valdeorras na que presentar o libro, aproveitando a invitación a outro congreso organizado arredor da figura de Castelao. Foi esta a viaxe que non puido ser, ao sufrir un segundo infarto que o leva a estar hospitalizado durante 10 días. Se facemos os cálculos, veremos que 10 anos separan o primeiro infarto que tivo, lembremos, na súa primeira viaxe á península, deste segundo infarto. O propio Florencio botaba as contas para, no caso de ter que sufrir outro, puidese ser no novo milenio, estreando o século, contemplando como era a vida nos anos 2000. Volvendo ao Soño do Guieiro, a publicación deste poemario é a consagración dun soño persoal de Florencio, publicar os seus poemas de loita, na súa terra e despois de tantos anos. A realidade, que aínda ata hoxe nos persegue, é que a decisión de enviar no pasado os poemas menos problemáticos, aqueles centrados na imaxe, no viño e en cuestións máis blancas como a toponimia, desdebuxara a percepción do autor no imaginario colectivo, baleirando a súa obra de peso político e ideolóxico. Xa dentro do ecosistema literario, a obra pasa bastante desapercibida, o que non significa que Florencio deixase de ser mencionado en textos académicos. Por engadir algúns exemplos, Florencio é sinalado por Carballo Calero,
que era bello amigo do poeta, por Méndez Ferrín, Francisco Fernández del Riego e tamén por Alonso Montero, todos na década dos 80, e que de novo demostran o seu compromiso e coñecemento da obra do noso benquerido autor de Córgomo. O 14 de maio do ano seguinte á publicación do Soño do Guieiro, Florencio falece, deixándonos as súas letras a modo de fotodinámica da paisaxe valdeorresa, mexicana e internacional, o que sumamos a visión dun mundo propio e privado desde un prisma galeguista, sen obviar o traballo de dinamización cultural e política, traducións e revistas incluídas. A maiores, temos as testemuñas dos que o coñeceron en vida como a un home amable e sensible, agarimoso, malia defender con vehemencia os seus ideais. Temos e queda o legado dun rapaz de Córgomo que viviu por accidente gran parte dos seus fitos vitais, sen máis remedio que quedar, tal e como titula a súa biografía a autora Sara Pérez, sempre desexando Galicia. E ata aquí a entrega deste mes de agosto. Quedamos, se vos parece ben, o 25 de setembro, xa no comezo do curso escolar, para seguir falando de Florencia.